celebramos o Día das Letras Galegas? O 17 de maio é o Día das Letras Galegas. E ya di que este ano o Día das Letras Galegas. A Ricardo Carballo Calero. Onde nace Carballo Calero? Naceu en Ferrol, a Coruña, o 30 de outubro de 1910. Que estuda? Estuda bacharelato en Coruña e dereito en Santiago. Onde ingresa no ano 1927? No Seminario de Estudos Galegos. Como se chama o seu primeiro libro de poemas? Chámase Trinitarias e o escribe en 1928. Participa na creación de que partido? Na creación do Partido Galeguista no ano 1931. Aprobou a posición de auxiliar administrativo e traballou no Concello de Ferrol. Por que foi ao cárcere? O ser republicano condenárono a 12 anos e un día. Saiu ao cabo de dous. Onde traballou ao sair do cárcere? Traballou en Lugo no Colexio Fingoi. Que publicou no 1951? A xente da Barreira, a primeira novela escrita en galego despois da guerra. Que ocorre no ano 1958? Que ingresa na Real Academia Galega. Traballa na universidade. En 1964 incorpórase á Universidade de Compostela como profesor interino de Lingua e Literatura Galega. En 1972 consigue a cátedra. En que instituto traballa en Santiago? No Rosalía de Castro no ano 1966. De cale a súa obra de Radeira? Escorpio, que é a súa novela de Radeira que publica no ano 1987. Onde morreu? En Santiago de Compostela en 1990.